todos e a todas. Espero que esteades moi ben. A aula de hoxe trata sobre o valor social das linguas e os prexuízos lingüísticos. En canto ao valor social das linguas, estou certo de que lembrades isto das nosas aulas presenciais. Sabemos que as linguas todas serven para o mesmo. Todas as linguas serven para comunicarse e, polo tanto, na medida en que todas serven para comunicarse e cumpren as funcións comunicativas das sociedades que as crearon e as falan, todas as linguas terán, lóxicamente, o mesmo valor. Outra cousa distinta do valor será o prestixio. Se ben todas as linguas teñen o mesmo valor e son válidas porque serven para comunicarse, as linguas terán diferente prestixio dependendo, en moitos casos, dos tipos de usos que lle demos e das sociedades que as empreguen. Por exemplo, un factor que lle pode dar moito prestixio ás linguas é que estas linguas sexan faladas non só pola comunidade que as creou, sino que se empreguen internacionalmente como ferramentas de comunicación entre cidadáns de distintos países, de distintas culturas. Pero temos que ter moi claro unha cousa: o prestixio é algo subxetivo. O valor é algo obxectivo. Todas as linguas valen para se comunicar, como dixemos, pero o prestixio é algo subxetivo. É unha idea que se crea dentro dos falantes e que radica, como digo, en moitos casos, nas funcións que se lle pode dar ás linguas. Por que digo que é subxetivo? Pois polo seguinte: mirade, o valor das linguas cambia co paso do tempo. Por exemplo, o galego-portugués medieval era unha lingua máis prestixiosa que o inglés. Hoxe en día todos asumimos que o inglés é unha das linguas, senón a lingua máis prestixiosa do mundo. Serve para comunicarse con xente de moi distintos países e con moita xente que non ten o inglés como lingua materna, que non é a lingua da súa sociedade. Por iso, as persoas queren aprender inglés. Na Idade Media, o galego-portugués era a lingua que se facía a lírica culta, a literatura culta, non só no reino da Galiza, senón noutros reinos peninsulares. En aquel momento, o inglés non se falaba fora de Inglaterra, non se producía literatura en inglés fora de Inglaterra. Entón, naquel momento, na Idade Media, o galego-portugués tiña máis prestixio que o inglés. Actualmente, o inglés, como decimos, é a lingua máis prestixiosa do mundo e non só serve para se comunicar por cuestións de traballo entre persoas de distintos países, sino que hai persoas que non a teñen como lingua propia, como lingua materna, que crean a súa cultura, a súa música, os seus poemas, os seus libros, os seus ensaios en inglés. Entón, temos que lembrar isto. O prestixio non é algo que teña que ver coa propia forma dunha lingua, con si o seu sistema verbal é dunha maneira, con si ten máis ou menos adxetivos para referirse a algún aspecto concreto. Non ten que ver coa forma das linguas, non é un valor obxectivo. É un valor subxetivo que depende de como as persoas vemos a lingua, o prestixio. En consecuencia, temos que concluir que non hai linguas máis válidas que outras, senón que hai linguas que son vistas dunha maneira ou doutra polos seus falantes ou polos falantes doutras linguas. Pero non só que unha lingua se empregue internacionalmente é o único factor que lle atribúe prestixio. Atribuiránlle prestixio ás linguas tamén as funcións que estas cumplen dentro da súa sociedade, os ámbitos de uso aos que chegan e se son ou non oficiais no seu territorio. Así, en canto ás funcións, as linguas normalmente cumpren sempre a función dentro da sociedade que as creou de comunicación familiar, de comunicación cos amigos, pero outra cousa será se, por algún motivo, esas linguas deixan de empregarse para funcións como a laboral ou como nos medios de comunicación. Se unha lingua é afastada dos usos no traballo ou é afastada dos medios de comunicación, perderá prestixio dentro da súa propia sociedade. Así mesmo, en canto ás funcións ou en canto aos ámbitos de uso, unha lingua, para manter o seu prestixio, debe ser o vehículo de aprendizaxe no ensino dentro da súa propia sociedade, se esta sociedade ten un ensino regrado. Tamén será necesario que esa lingua, para manter o seu prestixio, se empregue na administración pública e, ademais de empregarse na administración, que se empregue tamén na xustiza, que se empregue tamén na literatura. Así,
conseguiremos que as linguas manteñan o prestixio orixinal das fases iniciais nas que ou ben non existían algúns destes medios, campos, ámbitos, funcións, ou ben eran empregadas en todos e cada un deles. Por exemplo, todos e todas sabedes que non é só que o galego e o portugués na Idade Media fose unha lingua de uso literario noutras cortes distintas do Reino de Galicia, como poderían ser a corte occitana no sur da Franza ou as cortes da Coroa de Aragón ou as cortes castelás, senón que na Galiza, na Idade Media, todas as persoas falaban en galego e máis do que iso, os documentos notariais facíanse en galego. O galego ocupaba o ámbito literario, ocupaba todos os ámbitos posibles nese momento, salvo o internacional, que ademais non lle correspondía o inglés, correspondía o latín. E despois, o recoñecemento legal. Unha lingua necesitará recoñecemento legal dentro do seu territorio, é dicir, ser oficial para ter o prestixio necesario que ten unha lingua normal dentro da súa propia sociedade. E moi relacionados co prestixio estarán os prexuízos lingüísticos, que estou certo de que todos e todas lembrades o que son das nosas aulas. Os prexuízos eran determinadas opinións, xeralmente negativas, pero non son negativas, que se crean sobre as linguas que non se fundamentan en principios obxectivos. É dicir, fundamentalmente negativas. Por que non son fundamentalmente negativas? Porque, por exemplo, hoxe en día a xente ten un prexuízo positivo de cara ao inglés, chegando a que moita xente pensa que pode ser unha lingua de comunicación internacional porque pola súa estrutura é máis fácil de aprender que outras linguas. E como veremos máis adiante, non é ben así. E como decimos, e vede que aquí isto é un principio subxetivo, unha idea que as persoas crearon dentro das súas cabeciñas e se foi exportando dunhas cabezas a outras, esas ideas negativas, eses prexuízos que habitualmente se crean sobre as linguas, non responden a razóns obxectivas. Ás veces, temos este tipo de prexuízos as persoas e non nos damos conta, porque a base de repetirse de boca en boca, de xeración en xeración, acaba parecendo que estes prexuízos son verdade e moita xente non nos cuestiona. Por iso, ademais, son moi difíciles de combater. Sí, combater. E por que dicimos combater? Porque os prexuízos, na medida en que non respectan a diversidade, empobrecen a nosa visión do mundo, a nosa visión da realidade. E, sobre todo, isto é moi importante porque a diversidade lingüística, non o galego, non o castelán, non o inglés, non o chinés, a diversidade lingüística de todo o mundo é un valor que os seres humanos debemos protexer. É un valor cultural común da humanidade. Vos pensade, a Catedral de Santiago é un monumento? Sí. A Catedral de Notre Dame de París é un monumento? Sí. E a Torre Eiffel, e a Torre de Pisa, e o Coliseo, e a Porta de Brandenburgo, o Big Ben en Inglaterra, o Golden Gate, o Cristo do Corcovado no Brasil. Sí, podemos citar as pirámides de Egipto, podemos citar centos e centos de construcións que todos asumimos que son valores culturais da humanidade. Pois as linguas, todas e cada unha das linguas dos seres humanos son valores culturais da humanidade. Son obras de arte, son ferramentas coas que crear literatura, coas que crear comunicación, coas que crear obras de arte. Son a maior e mellor ferramenta creada polo ser humano na súa historia. E é por isto que temos que defender todas e cada unha das linguas. Entón, prexuízos relacionados coas linguas. Aquel que di que existen linguas máis difíciles e linguas máis fáciles. Isto é totalmente mentira. Para un falante pode ser difícil aprender unha lingua ou outra. Por exemplo, pensade, para un noruegués será máis fácil aprender sueco que para nós. Ou para un chinés será máis fácil aprender coreano que para nós. Por qué? Porque para nós é máis fácil aprender italiano, francés, castelán, portugués. Por qué? Porque son linguas románicas, linguas que proveñen do latín. Entón, como a nosa lingua e o castelán, o italiano, o francés teñen a mesma orixe, para os falantes de galego será máis simple aprender estas linguas.
As palabras que temos, a grande maioría das palabras que temos veñen do latín, e uns deformámolas dunha maneira e outros doutra, pero proveñen dos mesmos termos orixinarios. A nosa gramática, a nosa sintaxe, bebe do latín, e entón, como formamos as palabras con prefixos e sufixos dunha maneira similar ao latín, como empregamos preposicións e conxuncións dunha maneira similar ao latín, finalmente, todas as linguas romances terán moitos aspectos parecidos. En cambio, vai nos resultar moito máis difícil aprender e, sobre todo, aprender a escribir linguas que basean os seus alfabetos, por exemplo, na representación de ideas e non na representación de sons, que non sei se o sabedes, pero é o que fan os chineses ao escribir. Fan pequenos dibuxiños que representan ideas, non tanto sons. Esas linguas son máis difíciles? Non, porque xa digo, o único que son é máis distintas á nosa. Pero para un chinés resulta máis complexo aprender italiano, francés, portugués, que coreano. Linguas nórdicas. Para un sueco será máis fácil aprender noruegués, que tamén é unha lingua nórdica, que aprender castelán, portugués, italiano. Sí? Entón, primeiro prexuízo. Non hai linguas máis fáciles de aprender que outras. Simplemente, hai linguas que son máis parecidas a outras e máis fáciles para determinados falantes. Despois, que hai linguas que soan mellor. Soar mellor. Xa vedes, soar mellor. Gustache máis o rock and roll, o jazz, a música country, as músicas étnicas de raíz celta. Sonar mellor. Sonar mellor é sempre un aspecto subxetivo. E a uns pode gustarnos como son alguén falando chinés e a outros pode gustarnos como son alguén falando ruso. Pero as linguas, como tal, obxectivamente non soan mellor. E o que sí, sempre soan moito máis fácil e moito máis coñecidas para os seus propios falantes. Despois, último prexuízo xeral, así para conxuntos de linguas, que hai linguas cultas e linguas primitivas, que hai linguas sen escrita, que son menos complexas ou refinadas. En vez de isto, orixinariamente as linguas non tiñan unha escrita propia. Incluso cando as linguas romances comezan a evolucionar a partir do latín, non teñen unha escrita propia. Esa escrita propia vaise creando co paso do tempo. E haberá linguas incluso que nas sociedades que as empregan, sociedades, por exemplo, do centro do Amazonas, que non teñan unha forma escrita. Por que? Porque a súa sociedade non as necesita. Pero o que temos que ter moi claro é que o valor da lingua, como dicíamos antes, radica en que serva para comunicarnos. Entón, as linguas terán as características a nivel de se teñen escrita ou non, ou o número de adxetivos para determinados aspectos que necesiten para a súa sociedade. Os inuís, os esquimós, teñen, non sei se até 12, 15, 18 adxetivos para designar tipos de branco. Nos non os temos. É mellor a lingua dos esquimós por ter toda esta variedade de adxetivos para o branco? Non. É que nós non nos necesitamos. A nosa paisaxe non está composta de neve na que podemos ou debemos distinguir determinadas tonalidades de branco para poder ver algo nesa paisaxe. Teñen determinadas linguas amerindias vocabulario específico para falar da bolsa e do sector bancario, non? Pero que tampouco necesito. Entón, xa digo, todos os valores que podamos atribuir ás linguas sobre se son máis cultas ou primitivas son falsos. As linguas adáptanse ás necesidades dos falantes. Todas as linguas poden incorporar neoloxismos, todas as linguas poden adaptarse a falar de realidades modernas, de realidades económicas, de realidades pasadas. Todas as linguas, se os seus falantes o necesitan, acaban desenvolvendo léxico para falar de todo tipo de ámbitos e para empregarse en todo tipo de funcións. E agora que estamos falando de linguas e prexuízos lingüísticos, falaremos dos prexuízos lingüísticos sobre o galego. Aquí teremos prexuízos antigos, que levan na nosa sociedade moito máis tempo, e outros que son creados de maneira máis recente. En canto aos antigos,
Podemos falar de tres tipos de prexuizos. Os prexuizos estéticos, os prexuizos socioeconómicos e os prexuizos socioculturais. Os estéticos, estes xa os coñecemos da outra parte do tema. Tense dito do galego tanto que é unha lingua doce como que é unha lingua bruta. Unha lingua doce, terriblemente válida para a poesía, con musicalidade, armoniosa. E outra xente ten dito que é unha lingua bruta e que soa mal. É todo mentira. O galego non é nin unha lingua doce, nin unha lingua bruta. As linguas non son doces ou brutas. En todas as linguas se compón poesía. En todas as linguas se compón música. En todas as linguas se fai literatura, sexa esta oral ou escrita. Todos os seres humanos cantan. E para cada un de nós, seguramente, na maior parte dos casos, a poesía, a música que están compostas, que están escritas nas nosas linguas, será a que mellor nos sona, porque é aquela a que estamos afeitos, porque é a que máis facilmente comprendemos. Entón, o que temos que saber é que as linguas non son doces ou brutas, senón que as linguas poden soar máis estranas a aqueles que non somos seus falantes. Despois, prexuizos socioeconómicos, é dicir, relacionados coa sociedade e a economía. Tense dito que o galego é unha lingua de pobres, pouco útil. Efectivamente, durante moitos séculos, os falantes de galego, o 98% dos habitantes da Galiza, durante, por exemplo, todos os séculos escuros do século XVI ou século XIX, eran persoas fundamentalmente pobres. Os nobres, que eran os que falaban castelán, foran impostos pola coroa de Castela para controlar os territorios galegos despois de determinadas loitas dinásticas pola coroa de Castela na que os nobres galegos adoptaron a bandos perdedores e das revoltas en bandiñas. Entón, a coroa de Castela, cando pasa a controlar o reino da Galiza, pon os seus nobres. E o 98% das persoas, que eran os que falaban galego, eran fundamentalmente pobres. Sí, como todo pobo en toda Europa, como toda a cidadanía en toda Europa que non pertencía ás clases nobres. Posteriormente, todo isto foi mudando. E hoxe en día, pois hai persoas de diferentes niveis económicos e adquisitivos que falan castelán, que falan galego, en outros países que falan inglés, que falan chinés. É dicir, se nós temos unha sociedade que é fundamentalmente pobre, efectivamente, os falantes desa lingua van ser fundamentalmente pobres. E hoxe en día, os falantes de galego pois non son nin pobres nin ricos. Hai xente de todos os niveis adquisitivos que fala galego. E, finalmente, en canto a se é unha lingua útil, imos ver, volvemos ao principio de emprego internacional do que falábamos antes. O noso galego, por compartir a estrutura e boa parte do léxico, a grandísima maioría do léxico, co galego portugués, ou sea, co portugués a través do galego portugués medieval, servenos hoxe en día para nos comunicar con 230 millóns de persoas no mundo, con todos os habitantes da lusofonía, con todos os falantes de portugués. E isto sí é un valor que non debemos perder. Por qué? Porque sumando o castelán, 500 millóns de falantes de castelán, 230 millóns de falantes de portugués e o inglés que consigamos aprender, a nosa sociedade está terriblemente preparada para se comunicar internacionalmente con xente de distintos países e culturas. Entón, o galego é unha lingua útil, internamente, como todas as linguas, para nos comunicar dentro da nosa sociedade. Lembremos que todas teñen igual valor nese sentido. A nivel internacional, tamén. E a posibilidade que temos os galegos de falar tres linguas a partir do sistema educativo, pois non deixa de ser, ou tres linguas de uso internacional a partir do noso sistema educativo, pois non deixa de ser un valor que nos temos a nivel socioeconómico, a nivel de relación internacional, que temos que aproveitar. Entón, o galego non é nin unha lingua de pobres, nin unha lingua pouco útil. E a nivel sociocultural, tense dito que o galego é unha lingua de xente inculta, que se adapta pouco ao moderno, á cultura moderna. Pero todos e todos sabemos que hai escritores e escritoras, directores e directoras de cine, músicos, científicos, científicas que falan galego no seu día a día e que teñen recoñecemento e prestixio internacional. Polo tanto, estamos novamente ante un vello prexuízo. E, finalmente, prexuízos modernos, recentes, novos, de recente creación sobre o galego. Por exemplo, que os mozos e mozas que falan galego
son nacionalistas. Eu creo que todos e todas sabemos que pola Galiza adiante hai rapaces e rapazas de 15, 13, 14, 16 anos que falan en galego que aínda nin teñen unha ideoloxía política creada. Non teñen idade para iso. Entón, isto non ten sentido ningún. Ou porque eses rapaces de 5, 6, 7, 12, 13, 14 anos ian deixar de falar galego aos 20 ou aos 21. E porque ese continúan falando galego van ter unha ideoloxía política ou outra. Este non o entendo. Que hai quen se bota a falalo para darse importancia, para creerse especial, para ser interesante. Os franceses falan francés, os ingleses falan inglés, os casteláns falan castelán, os chineses falan chinés, e os galegos e galegas que ao mellor foron educados en castelán e deciden falar galego, fano para facersos interesantes. As persoas falan a lingua das sociedades na que viven. E nós, se non nos envergoñamos de nós mesmos, o normal é que falemos a nosa lingua. Que os falantes de galego falan mal. Esta é outra. Ténsenos vendido nos últimos anos que o galego escrito é unha lingua artificial, que este é outro prexuízo. O galego escrito é unha lingua artificial. Todas as linguas escritas son linguas artificiais. Son o que se chaman coinés. Son creacións que serven para transmitir unha lingua común. Pero que todos os falantes das diferentes linguas do mundo falan dunha maneira distinta a que é a convención da lingua escrita. Como falan os andaluces? Como falan os aragoneses? E con respecto ao inglés, fala igual un inglés americano que un inglés dos Estados Unidos. Con respecto ao portugués no mundo, fala igual un brasileiro que un portugués. Un asturiano fala igual que un andaluz? Non. E algún deles falan igual que o que sería o castelán escrito estándar? Pois tampouco. Entón, nin ningunha lingua escrita é unha invención artificial, porque todas, no fondo, son unha pequena invención artificial, nin hai falantes de galego que falen mal. Falamos galego con diversidade, igual que os falantes de castelán falan castelán con diversidade, igual que os falantes de inglés falan inglés con diversidade. Un andaluz non fala mal. Non permitades nunca que vos diga ninguén que un andaluz fala mal. Un andaluz fala distinto ao que fala unha persoa de Valladolid ou ao que fala unha persoa de Zaragoza. Falan distinto, pero todos falan castelán con corrección. E despois temos unha norma escrita, o estándar, como moi ben sabedes, que sirve para agrupar as diferentes maneiras de falar das diferentes linguas ao longo de toda a xeografía. E despois xa, o último, e con este acabamos por hoxe, prexuízo moderno sobre o galego. Que o galego está a ser imposto por unha minoría. O galego, en Galiza, imposto. Pensadeo ben. Quen diría que na Franza os franceses impoñen o francés? Quen diría que en Italia os italianos impoñen o italiano? Quen diría que na China os chineses impoñen o chinés, en Xapón os xaponeses impoñen o xaponés? Non se pode considerar que unha sociedade impoña a súa propia lingua. As linguas impóñense cando chegan colonizadores do exterior a dominar políticamente un territorio e cambiar a lingua que originariamente teñen os seus falantes, como aconteceu coa ocupación da coroa castelá dos diferentes reinos medievais da Península Ibérica, como aconteceu, por exemplo, co caso dos portugueses no Brasil, que colonizaron o territorio e deixaron a lingua portuguesa e foron desaparecendo moitísimas das linguas amazónicas. Como aconteceu no caso dos ingleses, cando colonizaron a América do Norte e impuxeron a súa lingua fronte ás linguas amerindias que tiñan os indios americanos. Esos son as imposicións. Cando nun país ou nun territorio as persoas
queren seguir falando a lingua que históricamente existe nese territorio, dificilmente poderá tacharse de que esas persoas queiran impoñer unha lingua. Simplemente queren manter a súa lingua en todas as funcións e ámbitos posibles. E sen máis, non esquezades facer as tarefas. Por aquí quedamos e nada, espero que esteades ben, que vos boto de menos. Un abrazo grande. Chao.